deseos, lógicamente, que as cousas salgan de outra maneira e non sea un problema, que sea unha, un principio dunha solución, aunque sea pasajera. Pero usted como alcalde, non de ahora, de atrás, e a administración que usted representa, ten un mecanismo que podía poñer en marcha e buscar outras soluciones, seguro. Eso seguro. Pero non se fixe. Pode falar usted, entonces, pode falar de alguna solución. Entonces creo que de alguna forma isto que se está a facer pues, é meterse no problema, sinceramente. Usted posiblemente neste momento pues, teña un compromiso político que queira levar a cabo, pues bueno, allá usted. Entonces a solución non pasa por ahora mismo isto inmediato. A solución pasaría por buscar unha alternativa como fose, solución ao problema de San Vicente. O problema de San Vicente leva moitos anos arrastrando e eu, sinceramente, non vexo ninguna solución con isto. E vexo que nos podemos meter con problema. Sí, pero ustedes saben de alguna solución, sí. Vamos a ver, a solución ten que buscar os técnicos. E eu podemos falar, pero ao final a solución que non ten que poñer son eles, que son os que entenden do terreno, a estabilidade dos sitios, e, lógicamente, por onde saen as carreteras son os técnicos. Xente que estamos na política, podemos opinar, podemos desopinar, pero realmente o objetivo é que eu teño que buscar a solución. E posiblemente haxa alguna solución, posiblemente definitiva, porque ao final vamos alargando o tempo, para volver outra vez ao punto de partida.